Ola a todos, estamos na plaza principal de Murias de Rao e toda esta xente que está aquí detrás está esperando o mismo que a vos, que empece o lalá porque xa chegou o gaiteiro. E ollo, porque o programa de hoxe poderíamos titulalo algo así como O retorno dun gaiteiro. Este home, este músico, Clemente o Ferreira, pousou a gaita hai xa un montón de anos e hai polo menos 2 ou 3 que non tocan ningunha soa peza. Pero hoxe quixo estar aquí, fómolo buscar, como antes. Antes íase buscar a Clemente á casa e alá iba el na súa mula. Nós tivemos que ir a buscalo a Asturias e agora, claro, con 89 anos xa non quixo vir en mula, pero aquí está, para recordar un dos escenarios principais da súa xuventude, cando el era gaiteiro. Con el falaremos de música, falaremos das polavilas de antes e de despois da guerra. Falaremos da guerra tamén, porque Clemente loitou no frente, mesmo foi ferido. E nada, que el está preparado, nós tamén, a xente está esperando. Así que aquí vos deixamos con Clemente o Ferreira. En mula, en tren, da cabalo ou en coche, a vida de Clemente foi unha viaxe de moitas idas e moitas voltas. A última estación a que chegou foi esta, a de Lugo de Llanera, en Asturias, aquí onde vive agora e onde fomos buscalo, porque queríamos traelo de volta a Galicia, a Murias de Rao, un pequeno e fermosísimo lugar agochado entre as montañas que rodean Navia de Suarna. Fómolo buscar para unha polavila, como facían hai máis de 30 anos. Daquela os bailadores eran os mesmos, só que había moitos máis. Todos coñecían o Ferreira, o gaiteiro. Home, se veu moito a Murias, casou moitas bodas, a festa. Moi contentos todos por volver a velo, porque seguramente como agora xa é maior, o mellor xa non volve. Hombre, pareceunos alegría. A viaxe de Clemente pola vida comezou en Galicia. Desde aquela deu moitas voltas e reviravoltas ata chegar a Lugo de Llanera, moi cerca do Oviedo. Nun percorrido tan longo houbo de todo: alegría, festa, amor, dor e ata traxedia, porque durante un tempo Clemente tivo que cambiar a gaita por un fusil para loitar na Guerra Civil. Esa foi a peor parada da súa viaxe. Que cousas estropeou a guerra, Clemente? Pois estropeou os pueblos enteros, el personal, la gente, que eso foi moi cruel. Non tenían por que hacer eso. Eran diferentes as polavilas, as que ibas, as de antes da guerra e as da despois da guerra? As polavilas de antes como eran? Pues con mucho más armonía, más libertad para todo, había más educación. Y necesitabas más del vecino y todo eso. Por moitos tumbos que lle deu a vida, Clemente nunca perdeu ese sorriso amplio e xeneroso que só agocha cando ten que soprar na gaita e cando se concentra en mover os dedos polo punteiro. Nese momento, mentres os demás bailan, este vello gaiteiro pensa e repasa. Imaginades cantas imaxes, cantos recordos e cantas notas terá na cabeza. Percorreu cada lugar e coñeceu a moitas xeracións de bailadores que se divertiron, que riron e que se enamoraron ca súa música. Pódese dicir que Clemente, xunto co mítico gaiteiro de Andeu, foi o músico máis famoso da segunda metade do século XX, desde Ibias a Fonsagrada. Antes, como agora, os músicos famosos tamén tiñan nome artístico ou algo así. A Clemente chamábanlle o Ferreira, e non porque fose ferreiro, senón porque a maior parte da vida pasouna nesta aldea, en Ferreira. Aquí casou, criou os fillos e viviu da terra e da gaita. Era un sitio perfecto que, como sempre na súa vida, estaba a medio camiño entre Galicia e Asturias. Pero xa nos pasaron e agora Ferreira xa non vive en Ferreira. Nin tampouco se dedica a percorrer as polavilas. Decidiu parar e instalarse, como xa vos dixemos, nunha vila cercana ao Oviedo. Os fillos medraron e el xubilouse. Non hai gando que atender, nin terras que labrar, pero tampouco hai que non veña a buscar para ir tocar unha festa. Agora Clemente é unha persoa máis sentada no andén da estación unha tarde calquera e con moito tempo pro que queira. Dormir? Es que non hai bailes. Eu marchei porque
tía medios para vir para aquí, comprei un piso e estamos aquí, cerca da capital, vas cando queres a Oviedo. Parece que hai máis diversión en Galicia. Sí, sí. Para os vellos é todo. Hai máis diversión, hai máis humor. Porque ainda, algúns veces chame a Fonsagrada. E que leve a gaita e estamos 2 ou 3 días de baranda aí. Todos vellos, todos xuntos. Que aquí non. Aquí cada un fai su vida e ala. E por que non tocas nada de nada? Porque ahora non quero tocar, oh. Desde que estou jubilado. Pero que por eso tens máis tempo. Con 87 años, que máis? Vas facer 89, non me mintas, non seas coqueto, Bueno, eso sí. Vas facer 89. Sí. Mira que non houve ningún gaiteiro que tuvese tantos años como eu. Según me acordo dos que había, tamén serían máis viciosos que eu, porque os vicios hai que pagalos. Os vicios hai que pagalos, aí tens razón. Ser un dos gaiteiros máis vellos en activo é un orgullo, pero ir de festa cansa. Por iso, cando fomos buscar a Clemente non sabíamos se querería vir. De contado dixo que sí, quería volver a Galicia para tocar. O malo foi convencer a gaita, porque de nova a gaita de Clemente estaba acostumada á humidade dos camiños e ao recendo das aldeas. E claro, tanto tempo encollida no armario do salón nun piso dunha vila industrial de Asturias, a pobre volveuse preguiceira. Colleu o ton melancólico dos instrumentos vellos, a madeira secouse e as notas volvéronse terriblemente teimudas. Que lle pasou? Que lle pasou? Que non me iguala. Dicen que é como as mulleres tamén, senón que as mulleres tamén non se poden, vamos, darlas por retirado. Bueno, dixo que hai unha pillería finamente, así suavemente, pero entendémonos, Clemente, moi pillo, nunca deu nada por retirado, pero iso sí, sabía que para tocar ben debía levar a gaita ao médico. Foi a un especialista, a un amigo de confianza, un artesán con renome en Asturias, el Praviano. Que la habéis comprado de segunda mano? Sí. ¿Algún gaitero o algún aficionado? Sí, un gaitero que foi bon gaitero daquela, un tal José García. ¿Y esta reforma que la hiciste? ¿Tú después o ya lo compraste así? Porque tuvo un zurdo. Ah, ya. El Praviano vive moi cerca de Clemente, en Lugones. Sabe tratar como a ninguén os instrumentos vellos, porque é capaz de escoitalos. A palleta desta gaita díxolle que é asturiana, e a madeira faloulle do tempo que leva con Clemente, máis de 70 anos. Claro que se temos en conta que é de segunda man, a gaita pode ter tranquilamente un século, unha peza única e inseparable de Clemente. Bueno, esto más o menos está. Mira, a ver si suena. De non tocar. Cada gaitero ten que ser coa gaita del para tocar a gusto. A bella gaita xa está en forma e xa pode mollar a palleta, como sempre, porque sabe que xa non está nun piso de Asturias, senón nunha pola vila en Galicia. Volveu a Murias de Rao, un lugar onde ela máis este bello gaiteiro tocaron tantas veces cando eran novos que non había festas en eles. A gaita está lista e Clemente está feliz. Pero dicen que tiene que beber los gaiteiros. Pues bebe. No, tienen que beber. Que para llegar, ¿qué pasa?
Naceches no ano 20, Sí. tes 89 anos, agora valos facer. Como era a vida en Vilouxín hai 70 anos ou 80? Moi tranquila e moi amigos uns doutros. Mucha sociedade, que había juventud moi bonita. As casas estaban llenas de juventud. Daquela estaban todos mozos aínda nos lugares onde naceran, e claro, Sí. había moitas mulleres e moitos homes. E aquella amistad entre todos tamén valía moito. O zumbido dos avións e as bombas da Guerra Civil apagaron a música. A Clemente pillounos sendo case un rapaz. Recorda perfectamente o día que o chamaron a filas. Mandárono a Teruel, directamente á fronte, onde perderan a vida centos de mozos como el. Esa foi unha das primeiras veces que Clemente saía das montañas que tan ben coñecía para perderse no medio dunha loita terrible con persoas que probablemente estarían tan perdidos como el. Pero non había opción, ninguén lle preguntou. Defendiuse como puido, pero ao final quedou ferido, de bala nunha perna e de pena no corazón. Recordas o día que declararon a guerra, que dixeron Sí, que estabas... el 18 de julio. E recordas que facías ti ese día? Que estabas facendo? Bueno, ese día xa sentimos na radio e todo, pero ainda tardaron, houve os anos de guerra antes, e fui, como soy del 41, fui máis tarde. Fui das últimas quintas. Pero ti xa sabías que tiñas que ir. Sí, pero cando fomos nosotros xa sabía que eles tienen que perder, porque eles non tienen aviación nin artillería. Ti loitaches no bando nacional. Non sei como resistiron tantos años, porque daquela nosotros, antes de tal de vir aquí, desfaía toda a aviación, artillería e aviación. Era la aviación, yo non soy parte dela. Escurecía e descargaban todos tantas bombas aí, e llegábamos e non encontrabas un enemigo. Claro. E realmente eran inimigos teus, Clemente? Quero dicir, ti creías... No. Creías que estabas en ese bando porque realmente estabas defendendo algo que creías ou porque che tocou aí? No, aí había dos bandos, sí, pero non é que houvese rencillas ni eso, pero eles foron os que sofriron a guerra peor que nosotros, cos nacionales, que non sei por que nos entregaron antes, porque sabían que tienen que perder e lucharon hasta o último hora. En que zona estabas ti loitando? En que zona? En Teruel. En Teruel. E el Escandón, foi peor el Escandón que Teruel mismo. Salto el Escandón. E chegaches a estar na fronte a disparar. E estou herido soy mutilado de guerra, desta pierna. E disme que non pasaches medo. No. Cando pasa un avión por riba de ti, non sei, descargando bombas, como non vas a ter medo? Sí, pero para eso non sabes que hai que tirarse rápidamente a defenderte, meterte junto a la pared, non quedar a vista. Ainda pensas neso ou xa non? Eso olvídase. Non creas que moitas veces me acordo. Acordaste? Sí, e outras veces soño ainda. Soño moitas veces. E que soñas? Con o asunto de agacharme, de que están en tal sitio e non hai nada disso. A guerra rompeu moitas cousas, pero con outras non puido. En Murias de Rao, por exemplo, os veciños seguen sendo os máis bailadores deste lado das montañas. Era un dos sitios aos que máis lle gustaba a vida a Clemente, porque eran os máis duros, os que máis aguantaban o baile, e tamén os que máis traballo lle daban. Aínda hoxe é impresionante velos bailar. Vistes que xeito teñen? Será porque aquí cada punto e cada nota forma parte dunha tradición musical moi antiga.
Clemente es uno de los pocos que mantuvieron la gaita en las Asturias de allá, en las Asturias de aquí del centro, en las Asturias de que raya con Santander. Pasó, digamos, las dos etapas, un poco de ser instrumento glorioso a pasar a ser un instrumento un poco más decadente. Nunca se terminó. No, nunca se terminó, era lo que yo os decía, pero hubo unos años ahí que quedó muy apagado. Sí. Muy apagado. Y aunque sí, hoy no baila la gente como bailaba. Cambió el concepto de la fiesta. Ahora saben, pero ahora ya se necesita una orquesta grande con 10 músicos. Sí, pero hay dos que bailen el suelto y el gaitero tocando la bandera. Eso también, pero... Marcha para allí todo el personal. Volvemos un momentiño a Asturias. O proviano, aquel artesán que xa coñecemos antes, tamén sabe moito de tradicións. É un deses novos investigadores que ama as raíces musicais asturianas coa mesma paixón que nos as nosas. Gustalle estudiar, por exemplo, as cousas que temos en común galegos e asturianos, como a gaita. El praviano, ademais de escoitalas, tamén sabe tocalas e vai nos ensinar a principal diferencia entre unha gaita galega e unha asturiana. El sonido, el timbre sonoro que diferencia eso es la payeta, que se llama en Galicia, o la payuela, que se llama aquí en Asturias. Esta, por ejemplo, sería para una gaita gallega en do, y esta también una afinada en do para una gaita asturiana. Esto daría un timbre sonoro diferente. Para mí es más completa la asturiana, porque tiene más notas. Los otros tocan como pipa de castañero, como flauta. Nada más lo bajo. Pero no sacan el requinte cuando hace falta, cuando hay que subir arriba. Afinando igual el ronco, como ese mismo se está preparado. Eran diferentes as festas que había na zona de Galicia da zona asturiana, por exemplo? Es más completo lo de Galicia. Son más del baile y de estar todos juntos. En Asturias non se xuntaban tanto. Era más individual. Yo iba a tocar a los dos lados y era más individual en Asturias. E daquela cantabas e tocabas ao mesmo tempo? Podesme facer unha peza na que cantes e toques ao mesmo tempo? Non sei. Solo te pido que me hagas la vida agradable si decides pedirla conmigo. Faltan los tambores. De onde sacaches ti eso de cantar e tocar ao mesmo tempo? Eso pide la juventud. Mira, estas cancións tiñan máis éxito no baile ou as muiñeiras e as jotas? No, como suelto nada. Para animar al suelto, el suelto é onde gozaban ellos e para mí era mejor, porque despois tardábamos, se cansaban, despois iban a buscar a canada de viño e... Primeiro había que cansalos. Sí. Despois que foron buscar o viño. Sí. E despois quen ganaba? Os bailadores ou o gaiteiro? Quen se cansaba antes? Elos a mí non me cansaban, pero elos tampouco cansaban. Fixiche ilusión vir aquí? Sí. Sí, oi, que apreciábame sempre moito. Volver a Murias de Rao foi algo moi especial para Clemente. Fíxolle moitísima ilusión. Por suposto, tamén en Murias ese día amenceu distinto. Había un certo arrecendo a nostalgia. A maioría dos veciños coñeceron a Clemente na época dourada das Polavilas e cando souberon que o gaiteiro volvía, decidiron prepararse. Pararon o tempo, volveron 40 anos atrás e desempaquetaron os puntos de jotas e muiñeiras que tiñan guardados. Foi un reencontro fermoso. Estaban ata un pouco nerviosos, normal, porque Clemente casi os veu medrar, algúns mesmo se noviou ca súa gaita.
Pasou moito tempo, pero recoñeceronse de contado, e Clemente deixou de ser un vello máis sentado nunha estación de tren para converterse de novo en gaiteiro. ¿Cómo están ustedes? Xa non sei cuántos años que dicían que se había muerto e ainda está aquí vivo. Bien, e vosotros por aí? Aguantamos, que non é pouco. Moi ben, pasaron moitos anos. Pasaron algúns. Eres chavales cando Empezaste a vir. Paisanos tamén. Xa non éramos moi chavales. Ahora vamos viejos. Claro. Hai Non que ver. perdona. E eso que vosotros sois máis duros que os máis. Sí. Hai que botar unha moiñeira. Daquelas moiñeiras. Ahora as moiñeiras ten que ser cortas. Daquelas salían che largas, pero ahora cortas. Pues siempre me gustaron a mí los trenes. Sí. Por ver el movimiento que hay. Y mira, aquí hay el tren de Avilés. Estoy mirando el tren de Avilés y el tren de Gijón que sale pues, aquí por la izquierda. Y vuelvo para casa y ya no ando más nada en todo el día. Buenas tardes, Gol. Este ten más cartos que a Caixa de Ahorro. ¿Entendístelo? Vuelvo a decirlo. Tiene más dinero que la caja de ahorro. No, ahora cambiaste, pero antes. Antes de la Caixa. Non é curioso que tan preto do Oviedo a xente se entenda en galego? A Clemente faille gracia, aínda que poucas cousas o poden sorprender. Iso é algo que se gana cos anos. Un aprende a capear a vida e, sobre todo, como fai Clemente, a desfrutala. Os problemas nunca son tan graves e hai que compensalos cas pequenas cousas que nos dan placer. Un simple paseo, por exemplo, ou relaxarse no parque, onde hai sempre bo ambiente. Descansar, aproveitar a compañía dos fillos e mirar a vida con humor e con ese enorme sorriso. Yo soy la hija, para mí, pues el mejor, claro. Es una... Sí, pero tienes que decir que si el padre luchaba por los hijos, hombre, pues claro, si trabajaba claro por los sí. hijos, si los mataba de fame. No, Claro. Clara é a muller de Clemente. Xuntos criaron unha familia e podemos decir que Clemente é experto en mulleres porque tiveron 7 fillas e un fillo. Daquelas familias sí que eran numerosas e a vida complicada. De feito, Clemente e Clara tiveron que traballar moi duro no campo cos animais e ir tocando a gaita para sacar un sobresueldo. E na casa? Na casa... Que pasaba na casa? Porque na casa había nenos, na casa había unha muller. Sí, pero ya, como era tantas as veces que salía, ya estaban... A todos se acostumbraban. Y fui máis de soltero que de casado, tamén, a las fiestas. Eu remito mo que dixaches ti antes, que a gaita que atendela para a muller tamén. Non dixaches ti? Eu non sei a túa non protestaba nada, non decía, ai Clemente, non marches. No, la verdad que no. Nunca me protestó que no. Sabía que iba a ganar el dinero y que era para casa para todos. Un gaiteiro, pues, ten que ser moi formal. Non dicir que vai tocar e despois marcha para outro sitio.
ser unha persona de peso. Moitos gaiteiros que conecín eu chamábanos e dicían que iban e despois pagaban máis para outro lado e deixaban aqueles. Para que a gaita fose un sobresueldo que se notase, non abondaba con ir a unha festa de cando en vez. Clemente percorreunos todas entre Ibias e a Fonsagrada. El chegaba, tocaba o que fixera falta, cobraba e para casa. Tomábase moi en serio o seu traballo. Era un gaiteiro de oficio e como se fose un director de orquestra, era quen de dirixir a festa. Sabía cando tiña que tocar un soldo e cando un agarrado. Así gañou a tremenda fama que tiña na raya entre Galicia e Asturias. Ían a buscar a casa de todas partes e alá marchaba o gaiteiro ca súa mula. Pasouno ben e sempre foi aprezado como músico e como persoa. O gaiteiro que máis viña a este pueblo era este. Viñan algúns máis, pero non tocaban tan ben. Que é máis conocido e ademais de hai moitos anos, querémolo ben, e estamos acostumbrados a él. E fainos máis ilusión que outro. Aquí veo muchas bodas. Sí. E cando foi a minha boda tamén, que foi no 56. Estamos moi contentos con él. Vémoslo aquí un vicín máis. Moi amable e ainda agora non quer parar de tocar. Tuvemos que darnos con el para que pare, porque lle parece que ainda non quedamos contentos. E que pedían agora? Muliñeira, unha Muliñeira. Pero pouca. Unha gotiña nada máis. Descubrir e desfrutar de personaxes como Clemente ou Ferreira é posible grazas ao labor incansable de investigadores como Juanjo Fernández. El, que é un home meticuloso, coñece o repertorio que Clemente copiaba da radio para animar as festas ou a digitación que emprega, pero tamén sabe que este gaiteiro necesitaba de bailadores como os de Murias de Rao para sentirse feliz. Así que só tiñamos que xuntalos. A experiencia, xa vedes, foi fantástica, preciosa. Volveu o gaiteiro e canda el chegou a alegría, a festa. Viviches épocas duras, épocas mellores, foches a guerra, tocaches a gaita, anduveches de festa... Sí. O que che queda, que che gustaría facer con él? Eu nada máis que tenga a salud para aguantar, que non tenga que vamos, pasar mal, para morir haberá que pasar moi malas cosas. Estás contento con esos 89 anos que levas vivido? Sí, mejor non me podía ir. Ahora estou viviendo moi bien. Hai moito tempo que dice que va a peor e que todo isto, pero cada vez sigue se viviendo mejor. Sí, hombre. Entón, iso da crisis que é? Eso de crisis, qué sé yo, eso de crisis es mala palabra. Sí. Pero aquí está, para recordar un dos escenarios principais da súa xuventude, cando el era gaiteiro. Con el falaremos de música, falaremos das polavilas de antes e de despois da guerra. Falaremos da guerra tamén, porque Clemente loitou no frente, mesmo foi ferido. E nada, que el está preparado, nós tamén, a xente está esperando, así que aquí vos deixamos con Clemente o Ferreira. En mula, en tren, da cabalo ou en coche, a vida de Clemente foi unha viaxe de moitas idas e moitas voltas. A última estación a que chegou foi esta, a de Lugo de Llanera, en Asturias, aquí onde vive agora e onde fomos buscalo, porque queríamos traelo de volta a Galicia, a Murias de Rao, un pequeno e fermosísimo lugar agochado entre as montañas que rodean Navia de Suarna. Fómolo buscar para unha polavila, como facían hai máis de 30 anos. Daquela os bailadores eran os mesmos, só que había moitos máis, todos coñecían o Ferreira, o gaiteiro.
Home, se veu moito a Murias, casou moito. Ola a todos, estamos na plaza principal de Murias de Rao e toda esta xente que está aquí detrás está esperando o mismo que a vos, que empece o lalá porque xa chegou o gaiteiro. E ollo, porque o programa de hoxe poderíamos titulalo algo así como O retorno dun gaiteiro. Este home, este músico, Clemente o Ferreira, pousou a gaita hai xa un montón de anos e hai polo menos 2 ou 3 que non tocan ningunha soa peza. Pero hoxe quixo estar aquí, fómolo buscar, como antes. Antes íase buscar a Clemente á casa e alá iba el na súa mula. Nós tivemos que ir a buscalo a Asturias e agora, claro, con 89 anos xa non quixo vir en mula. A guerra e as da despois da guerra. As polavilas de antes como eran? Pues con mucho más armonía, más libertad para todo, había más educación. Y necesitabas más del vecino y todo eso. Por moitos tumbos que lle deu a vida, Clemente nunca perdeu ese sorriso amplio e xeneroso que só agocha cando ten que soprar na gaita e cando se concentra en mover os dedos polo punteiro. Nese momento, mentres os demás bailan, este bello gaiteiro pensa e repasa. Imaginades cantas imaxes, cantos recordos e cantas notas terá na cabeza. Percorreu cada lugar e coñeceu a moitas xeracións de bailadores que se divertiron, que riron e que se enamoraron. Bueno, moitas bodas, a festa. Moi contentos todos por volver a velo, porque seguramente como agora xa é maior, o mellor xa non volve. Hombre, pareceunos alegría, alegría. A viaxe de Clemente pola vida comezou en Galicia. Desde aquela deu moitas voltas e reviravoltas ata chegar a Lugo de Llanera, moi cerca do Oviedo. Nun percorrido tan longo houbo de todo, alegría, festa, amor, dor e ata traxedia, porque durante un tempo Clemente tivo que cambiar a gaita por un fusil para loitar na Guerra Civil. Esa foi a peor parada da súa viaxe. Que cousas estropeou a guerra, Clemente? Pues estropeó os pueblos enteros, el personal, la gente, que eso foi moi cruel. Non tenían por que hacer eso. Eran diferentes as polavilas, as quivas, as de antes da súa música. Pódese dicir que Clemente, xunto co mítico gaiteiro de Andeu, foi o músico máis famoso da segunda metade do século XX, desde Ibias a Fonsagrada.